Sarria despregou na rúa a súa alfombra rosa para pasear as últimas tendencias en moda. Es una forma mucho más sencilla, digo yo, y mucho más visible para toda la gente del pueblo de Sarria. O comercio local sacou a pasarela un avance da súa colección para esta primavera-verán nunha nova edición da Sarria Fashion Night. Le da vida a Sarria, que le hace mucha falta. Es la primera vez que participamos en este evento, espero que no sea la última, que sigamos en él, porque creo que es bastante bueno para el comercio y así pues se enseña todo lo que podemos ofrecer. Porque non loce igual ver os modelos en pasarela que colgados nunha percha. La gente te conoce y a lo mejor nos acercaban aquí y con esto se acercan. Mais se quen os desfila teñen tanto arte e estilo como a estes pequenos. Estupendo, guapísimo, lo hicieron genial. Así é moito máis fácil comentar e seleccionar o que nos interesa. Mucho. Porque tengo una nieta de 10 años y hay muchas cosas que me gustan. Hay un gran consenso entre todos para conseguir que cada vez esta maravilla de posibilidad de sacar a roupa á rúa pois sexa posible. Tendas, perruquerías e os propios modelos xente de Sarria participan de forma desinteresada nesta iniciativa que acada xa a súa terceira edición. Es la primera vez que desfilo aquí y muy bien, encima la gente te acoge muy bien, los modelos también, así que genial. Unha idea que xurde pola Asociación de Comerciantes e Empresarios da localidade para impulsar e pôr en valor a calidade da moda local. Tivo tirón e agora non para de medrar. Está tendo moita aceptación, a xente pasamos de 16, 17 primeiro ano a 28 que somos este ano e, bueno, esperemos que siga crecendo, non? E que siga participando a xente, que é o que fai falta. O que fai é que, primeiro, teñan trato ca xente do comercio, non? E ao revés, a xente do comercio conozca a xente do pueblo. Entón, isto genera un intercambio e ao final esta xente, moita dela, acaba comprando o el ou a familia, entón, creas unha dinámica que eu creo que é moi positiva, non? De cara ao comercio. Tampouco tuve a oportunidade de ver exactamente o desfile, estás dentro entre bambalinas facendo todo o traballo, pero así a grosso modo penso que houve máis xente que outros anos, non? Evidentemente xa é a terceira edición, vaise consolidando, este ano incluso hai máis establecementos, entonces, pues bueno, vamos a máis. Un gran escaparate local para estar a última, coa moda máis próxima.